Que tal, saudos? Alerta máxima en Caldas ante o risco de inundacións pola crecida do Bermaña e o Umia. A Dirección Xeral de Emerxencias e o Concello fan un chamamento a extremar as precaucións polo alto risco de crecidas. Vémolo de contado xusto despois dos titulares. A caída dun árbore esnaquizou por completo o lavadoiro da aldea Labrega situada en plena ruta da Pedra e da Auga. A zona foi acordoada esta mañá por efectivos de Protección Civil para evitar riscos maiores. A Xunta, Concellos e o sector asinaron este martes un pacto para acadar as 10.000 vivendas públicas en Galicia no ano 2030. O documento foi rubricado en Pontevedra co obxectivo de mobilizar 7.000 millóns de euros para construir 2.000 vivendas. Encontro entre a Conselleira do Mar e as confrarías da Ría da Arousa pola dragaxe do río Lérez. Os patróns ían con vontade de escoitar, pero insistiron en que non ven acaído que os áridos que se retiron dos fondos do río rematen na boca da Ría da Arousa. A AMPA do Colexio Brea Segade de Taragoña en Rianxo demanda máis especialistas en audición e linguaxe e un orientador a tempo completo. Tamén exixen melloras no centro para paliar a falta de mantemento. Boiro abre o prazo para inscribirse no concurso de disfraces e carrozas. Un concurso que se vai celebrar o vindeiro martes de Entroido. En total repartiránse 4.600 euros en premios en 3 categorías: individual e parellas, grupos e carrozas. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Arrancamos pendentes da crecida do Bermaña e Umia. Alerta máxima en Caldas ante o risco de inundacións pola crecida do Bermaña e Umia. A Dirección Xeral de Emerxencias emitiu un aviso facendo un chamamento a extremar as precaucións logo de que este mediodía se acadase o nivel vermello na estación Bermaña-Umia, o que se traduce nun alto risco de crecidas. Co Umia xa desbordado en varios puntos, o alcalde fai un chamamento a evitar riscos innecesarios. Este é o aviso que emitiu a Dirección Xeral de Emerxencias logo de que ás 12:36 minutos deste martes a estación de Augas de Galicia de Bermaña-Umia acadase o nivel vermello. As chuvias non dan tregua, facendo que o nivel do encoro seguise subindo. Con todo, a media tarde a situación semellaba mellorar. Nas últimas horas foise aliviando a auga aos poucos de forma controlada, reducíndose o caudal do Umia. Todo ante a previsión da chegada de novas frontes para este mércores e xoves. Na vila, a situación do Umia era esta. Rexistráronse xa inundacións no centro urbano, na zona da praia fluvial e no aparcadoiro de detrás do Concello, e tamén en Godos. Salvouse polo de agora a contorna da Tafona, segundo indicaba a media tarde o alcalde a Canal Rías Baixas. Porén, o Concello xa prohibiu aparcar ali e mesmo retirar os vehículos estacionados ante a previsión de asolagamentos pros vindeiros días. O alcalde fai un chamamento á veciñanza a extremar as precaucións e evitar riscos innecesarios. Unha vez máis pedimos a toda a veciñanza de Caldas tranquilidade e responsabilidade para non andar nin aparcar en zonas que son frecuentemente anegables aquí no noso municipio. Sabedes a situación do río, prevese que nunhas horas estará un pouquiño peor. Esperamos que todo pase, que volva á normalidade, pero durante estas horas tende moitísima precaución, por favor. A sucesión de borrascas está a poñer o límite moitos ríos das comarcas de Caldas e tamén do Salnés. O incremento dos caudais tamén deixa imaxes espectaculares como as que van ver agora do rego da Armenteira na ruta da Pedra e Auga que gravamos este mércores á mañá. A senda permanece aberta, aínda que con moitos danos por mor das intensas precipitacións. A comarca do Salnés rexistrou nas últimas semanas récords de chuvia con datos moi destacados nas estacións que recollen esa información de Meteo Galicia. O máis salientable atopámolo na estación de Corón, en Vilanova, cun mes de xaneiro no que choveu 28 días e onde se recolleron case 418 litros por metro cadrado. Este mes de xaneiro converteuse no máis chuvioso das últimas 2 décadas, deixando os solos completamente enchoupados e coa terra que non consegue absorber máis auga, ocasionando enchentes e favorecendo a crecida dos ríos.
ríos. A Xunta, de feito, mantén activo o plan Inungal para o seguimento dos leitos dos ríos, en concreto do Gallo en Cuntis, do Bermaña en Caldas, como xa lles estamos contando, do Con en Vilagarcía, o Baltar en Sanxenxo e tamén o Umia, con especial seguimento en Caldas e Ribadumia. Nas nosas comarcas da provincia da Coruña, o único río onde se mantén activo ese plan Inungal é o Xundarana, na Pobra do Caramiñal. Pois precisamente coa ollada posta nos ríos e en posibles desbordamentos, a Xunta está a desenvolver nos colexios unha campaña de concienciación en áreas con risco potencial significativo de inundación. Este martes a actividade desenvolveuse no colexio plurilingüe Isidora Riestra de Poio, onde tamén se achegou a conselleira de Medio Ambiente e Cambio Climático. Os obradoiros buscan concienciar a rapazada sobre a importancia que teñen os ríos nos ecosistemas, a influencia que teñen as accións do ser humano nas contornas fluviais, o funcionamento das canles de auga ou ese impacto das inundacións en certos núcleos de poboación. O goberno galego prevé achegar esta campaña, este curso, a 3.000 escolares de entre 6 e 12 anos de colexios localizados nalgunha das 170 áreas con risco potencial significativo de inundacións fluviais da demarcación hidrográfica Galicia Costa, que afecta máis dun cento de concellos. Na xornada doxe, neste centro de Poio, participaron preto de 80 nenos e nenas de primeiro, segundo, terceiro e cuarto de primaria. Impartimos obradoiros nos colexios e en concreto en colexios que están construídos en zonas que están en risco de inundación. Eso non quere dicir que vai haber unha inundación, pero sí quere dicir que temos que achegar por un lado o profesorado, pero tamén aos rapaces e que coñezan de primeira man que as inundacións é un proceso natural. E sendo un proceso natural, o que temos que facer por parte das administracións é dar toda a información e previr. En total 174 alumnos que se van a beneficiar desta pequena formación dun centro no que estamos nunha ubicación privilexiada, pero sí é certo que a ubicación a veces tamén nos devolve un pouco a posibilidade de certos riscos, por eso vimos super conveniente o feito de que se formen un tipo de prevención que pode chegar a darse. Máis consecuencias deste tempo que estamos a padecer: a caída dunha árbore esnaquiza por completo o lavadoiro da aldea Labrega, situada en plena ruta da Pedra de Auga. A zona foi acordoada esta mañá por efectivos de Protección Civil para evitar riscos maiores. En canto a situación meteorolóxica mellore, o Concello de Meis fará unha avaliación dos danos para estudar a súa reconstrución. A imaxe fala por si só. A caída desta árbore destruiu por completo o lavadoiro da aldea Labrega, un espazo singular situado en plena ruta da Pedra de Auga. As precipitacións que non cesan e as condicións do terreo, que non dá absorbido máis auga, acabaron cun dos principais elementos deste conxunto. Agardando un pouquiño que mellore o tempo, de que as condicións meteorolóxicas melloren, porque é unha zona que está moi encharcada e con moita arboreda, e en canto melloren, procederemos a levantar un pouco os cascotes que hai polo chan para poder evaluar os danos que ten o lavadoiro e aquilo que podemos manter e o que temos que reconstruir, que vai ser a maior parte. Na zona caeron varias árbores coa mala sorte de que a de maior envergadura impactou directamente contra o lavadoiro. Como resultado, prácticamente ningunha das partes resultou intacta. Esta mesma mañá, efectivos de Protección Civil pechaban a zona para evitar males maiores. Non queremos poñer en risco a ninguén, é unha zona que, o que decía, está moi húmeda, sigue habendo ventos, hai moita arboreda. Pero, si en canto poidamos, procederemos a limpar un pouquiño e saber realmente os danos aos que nos estamos enfrentando, pero, xa só por imaxes e polo que podamos ver, os destrozos son enormes. Das a circunstancia de que o arborado da ruta fora revisado hai menos dun mes en que se detectara ningún exemplar que supuxese unha situación de perigo. Fai exactamente 2-3 semanas fixemos unha revisión de toda a ruta, antes de que viñera xusto o primer temporal así máis forte, para retirar todas as ramas e todos aqueles problemas que puderamos ter no transcurso, tanto no da BTT como no da ruta ciclista. Pois agora, unha vez que pasan estas temporadas, temos que volver a proceder a facer ese traballo para poder retirar todo aquilo que este no medio. Porque a chuvia que non cesa e o vento levaron por diante varias árbores ao longo de toda a ruta. Na ruta, casi todos os invernos van caendo árbores, pois a semana pasada ainda nos demos aviso, eu estive visitando a zona da ruta pola parte máis baixa e había unha árbore caída. Hai que volver a facer o transcurso inteiro para poder ver todas as incidencias que provocan os temporais, pero sí, é habitual aquí que algún árbore sempre vai caíndo ou ben hacia o paseo ou ben hacia o río. Así que dende o Concello piden a curiosos e visitantes que de achegarse á zona o fagan con moito cuidado para evitar males maiores.
A Conselleira do Mar continúa hoxe coa rolda de encontros informativos sobre o proxecto de dragaxe do río Lérez. Esta mañá as convocadas foron as confrarías da ría da Arousa. Os patróns ían con vontade de escoitar, pero insistiron en que non ven a caído que os áridos que se retiren dos fondos do río Lérez rematen na ría da Arousa. Dende a Consellería do Mar defenden que, segundo as mostraxes, son áridos de categoría A, polo que non terían ningún impacto ambiental. A semana pasada foron as confrarías da ría de Pontevedra e hoxe a Consellería do Mar convocou as de Arousa para informalas sobre o proxecto de dragaxe do río Lérez e que esta ría será o destino dos áridos que se retiren, que se depositarán preto da illa de Sálvora. O punto elexido nesta vez por parte do Miteco en base á recomendación do CEDEX está 2 kilómetros cara a fora, máis externos que o punto inicialmente o tradicionalmente elexido, co cal eso nos dá todavía máis seguridade á hora de realizar este verquido e nos dá as garantías de que non vai haber impacto na ría da Arousa. Ante o sector, a conselleira insistiu en que todas as mostraxes realizadas sinalan que estes áridos do fondo do Lérez non son un perigo para o medio ambiente. As catas feitas ano 2009, ano 2015, ano 2020, ano 2024 arroxan que son áridos de categoría A, é dicir, a máis boa posible, son áridos que van a ser son inocuos desde un punto de vista medioambiental e non vamos a dragar ningún material que este contaminado. Pola súa banda, as confrarías acudiron á convocatoria para coñecer o proxecto de dragaxe, pero moitas desconfían e opóñense a que os áridos que se retiren do Lérez rematen na ría da Arousa. Que, os dragados, por sorte ou por desgracia, son necesarios. Feito nós no noso porto, ainda hai 4 ou 5 anos hubo un, e ao mellor xa estamos a necesitar outro. Agora que sí, o dragado do Grove, está ben que se bote na boca da ría da Arousa, dentro do que cabe. Agora que os dragados que se fajan en Pontevedra, que non nos lo boten na ría da Arousa, é o único que temos claro. Que a verdad, seguro, ainda non temos nada. Vamos a escoitar. E témolo claro, penso que todos que dragar hai que dragar, que os residuos ou neste caso os arenais hai que quitalos de onde estean estorbando precisamente os nosos recursos marisqueiros. Os portos tamén hai nos que deixar como Dios manda, pero claro, hai que ser conscientes e hai que ter moito cuidado co que se fai, porque as consecuencias non se ven ao largo de nin un mes nin de dous. As consecuencias vense cara a anos. Villaverde tamén lles trasladou que tanto antes da dragaxe como durante as obras haberá unha vixilancia ambiental do proxecto. Anteriormente á dragaxe e durante a obra hai unha vixilancia ambiental do proxecto, unha toma de mostras e estimación que todo vaya como se estima que ten que ir. Se toman medidas, pero todo o material que vamos a dragar é categoría A. Eso non ten ninguna dúbida, está no proxecto e precisamente en base a esa categorización deses áridos estableceuse o punto de verquido por parte do Ministerio de Transición Ecolóxica. Recordemos que a intención da Xunta de Galicia é que a dragaxe, que suporá un investimento de case 12 millóns de euros, sexa unha realidade no 2027. E seguimos no mar, pero falando do tempo porque o tren de borrascas tamén está a impactar no sector marisqueiro. Dende a Consellería do Mar aseguran que están a manter unha supervisión continua do estado dos bancos. Marta Villaverde defendeu que é preciso agardar a que mellore o tempo para poder avaliar as consecuencias sobre a ameixa e o berberecho. Será entón cando se tomen as mostras necesarias para decidir as posibles medidas de apoio ao sector. A día de hoxe, sobre todo a partir da semana anterior, con a borrasca Leonardo, trouxo chuvias moi acusadas, sobre todo desde a mitad da semana pasada cara a esta. Si vemos que hai unha baixada da salinidade, o que hai que facer é esperar a que cesen estas inclemencias meteorolóxicas, a que se estabilice a situación e nese momento iremos aos bancos, independentemente de que a monitorización é continua e que estamos en contacto con o sector, faremos unha estimación do dano nos bancos. Vemos que a afectación, sobre todo os parámetros, están comportando distinto entre rías, pero non poderemos facer unha estimación nin unha valoración ata que non vayamos aos bancos cos técnicos das cofradías e cos nosos propios técnicos.
Pero, entre tanto, BNG presentou xa unha serie de preguntas no Parlamento galego ante a alta mortalidade do marisco rexistrada no que vai de ano 2026. Ademais de demandar de novo a elaboración dun protocolo de valirado de encoros, os nacionalistas aluden á necesidade de contar cun seguro colectivo fronte á perda de produtividade, así como máis capacidade de produción de semente. Aínda que a ría de Murosnoia é unha das máis prexudicadas, os episodios de mortalidade de marisco sucédense por todas as rías galegas. As chuvias que provocan un descenso da salinidade das augas non son o único factor causante deste problema, que case se volveu estrutural en toda Galicia. Nos levamos unha iniciativa outra vez ao Parlamento para pedir que a Xunta actúe ao respecto desto. Hai temas como o do regulamento da apertura da presa, que volve a levar auga e inda por riba, auga doce que incrementa esta baixa salinidade sin ningún control, sin ter en conta o sector. Polo tanto, pedimos, como sempre, que se mire un pouco polo sector marisqueiro da ría de Murosnoia e que non se deixe abandonado sin recursos, porque levamos a varias campañas na que a perda de produtividade é tan grande que miles de familias desta ría de Murosnoia ven en perigo o seu sustento. Ademais de regular o baleirado dos encoros para minimizar a afectación e exixir responsabilidade civil ás empresas, os nacionalistas propoñen un seguro colectivo para o sector que permita afrontar as perdas pola baixada da produtividade. Por que os responsáveis da apertura desa presa non teñen que ter unha responsabilidade civil sobre as persoas, as miles de persoas que están traballando na ría e polo tanto se lles está quitando o seu pan? É un accidente. Bueno, pois cando un ten un accidente ten un seguro de responsabilidade civil a terceiros para pagar os danos. Pois neste caso hai moito tempo, moitos anos que vimos reclamando eso e nunca se nos atende. Ou, por exemplo, levamos moitísimo tempo reclamando un seguro por parte da Xunta de Galicia e o sector, a par do sector, un seguro colectivo de perda de produtividade, precisamente para cubrir estas inclemencias. O sector do agro en Galiza tenno dende hai moitísimos anos, avalado e apoiado pola propia Xunta de Galiza. En concreto, este ano, nos seus orzamentos, a Xunta de Galiza destina 8 millóns de euros a ese seguro agrario. Pois nós queremos unha cousa parecida ou igual, hai que adaptala ás condicións do sector do mar, precisamente para os mariscadores e as mariscadoras. O BNG volve a incidir tamén na escasa capacidade de produción de semente que presenta Galicia, con moi poucas instalacións que permitan dispoñer de cría en épocas de crise para favorecer futuras campañas. E aínda en clave política, a renovación no seo de Galiza Nova Barbanza, a Asamblea Comarcal escolleu as dúas persoas que encabezarán o traballo da organización xuvenil ao longo dos vindeiros 2 anos. David Casai será o novo responsable comarcal, mentres que Elsa Santamaría asumirá os labores de organización. Entre os seus principais obxectivos destaca o de favorecer a emancipación da mocidade galega, para o que é preciso apostar por sectores económicos clave como a pesca e o marisqueo. Tamén indican a necesidade de facilitar o acceso á vivenda e mellorar o sistema de transporte público na comarca do Barbanza para favorecer un maior desenvolvemento económico. Pois falamos de vivenda, un pacto de vivenda de Galicia para trazar o camiño a seguir na comunidade ata o ano 2030. É o documento que hoxe asinaron en Pontevedra a Xunta e representantes do sector da construcción e outros actores implicados co obxectivo de fomentar a colaboración público-privada para solucionar o problema da vivenda que afecta á cidadanía. O acordo plantexa a mobilización de 7.000 millóns de euros para construir 2.000 vivendas de promoción pública e acadar así os 10.000 inmobles no parque público galego. O segundo pacto de vivenda de Galicia asinouse esta mañá en Pontevedra. Galicia Calidade tamén isto, facer vivenda, facela en plazo, facela ben e despois distribuíla ben, entre os que máis o necesitan e tamén entre os que máis as merecen, porque co seu esforzo aportan cos seus impostos os cartos para que isto sexa posible. Segundo o presidente da Xunta, esta folla de ruta é froito do acordo entre o público e o privado no seo do Observatorio da Vivenda de Galicia, no que están representados todos os colectivos do sector. Marca o camiño a seguir ata 2030 para paliar o problema da vivenda. Unha ambición, se me permitides, sin precedentes. Nunca se comprometeu ninguna administración, polo menos
ninguna administración autonómica de Galicia, nos sucesivos gobernos, eu formei parte de varios deles, a un investimento, a unha disposición orzamentaria tan grande como a que acabamos de plasmar. E iso tócanos a nós, son 2.000 millóns de euros ata o ano 2030 e 10.000 vivendas de promoción pública. Destas 10.000 vivendas, 8.000 xa están en construción ou cos trámites comezados, polo que se agarda que formen parte do parque público no 2028. Con este plan, a Xunta agarda mobilizar 7.000 millóns de euros de investimento público e privado e xerar ou manter sobre 60.000 postos de traballo no sector. Lle toque a quen lle toque. Isto creo que debería ser, isto que queda plasmado aquí, ten que ser con independencia de calquera outra cousa e con independencia de calquera proceso electoral. Isto hai que cumplilo, porque, como decía, por eso quería empezar por aí, aquí hai un compromiso de administracións de todas as cores políticas, de Concello de todas as cores políticas, e, polo tanto, tamén a Administración Autonómica debe tocarlle cumplir isto, lle toque a quen lle toque. Ademais, Rueda apuntou que a Xunta tenga mantendida todo tipo de colaboracións e iniciativas para afrontar esta problemática. E que Galicia en materia de vivenda, en outras cousas tamén, pero en materia de vivenda especialmente queremos entrarlle a todo, e todo o que se nos ofrezca en condicións realizables, queremos aproveitalo. Por lo tanto, todos os ofrecementos de plan de vivendas estatais, sempre que sexan en condicións realistas para poder facer o que os estamos asinando aquí, ímolo aceptar. Isto, insisto, non vai de cores políticas nin de apuntarse tanto. Si sale ben, todo o mundo podrá decir que tuvo participación neste éxito. O Pacto de Vivenda da Xunta articulase en 4 liñas: facilitar o acceso á vivenda, impulsar a rehabilitación urbana, xestionar solo residencial e aplicar medidas transversais como innovación e axilización administrativa. Inclúe accións específicas para mozos e reforza a vivenda pública como eixo da política social e económica. Cambiamos de asunto. As familias do colexio Xosé María Brea Segade de Taragoña, en Rianxo, concentráronse esta mañá ás portas do centro para demandar melloras educativas, ademais de blindar o profesorado acadado tras anos de protestas. Exixe un orientador a tempo completo, máis especialistas en audición e linguaxe e melloras nas instalacións para reforzar a seguridade. Tras 2 anos de protestas, a comunidade educativa do CEP Brea Segade de Taragoña, en Rianxo, conseguía este ano tan demandado desdobre para cuarto de primaria. Co obxectivo de blindar a dotación deste mestre de cara ao vindeiro curso, volveron concentrarse este mediodía ás portas do centro. O ano pasado conseguimos, por fin, un profesor para facer posible o desdobre na aula de cuarto, que é este ano, pero claro, non sabemos o que vai pasar para o ano que ven, porque todos os anos encontramos algunha sorpresa. E queremos deixarlle claro á Xunta que non pensamos blindar o que é o tema do profesor, que non pensamos permitir que nos saquen a ninguén, nin a agrupacións de ningún tipo entre cursos. Demandan tamén un orientador e un especialista en AL a tempo completo, xa que estes servizos están compartidos con outros centros de ensino. Xa levamos moito tempo reclamando o especialista de AL a tempo completo, porque, bueno, a día de hoxe hai nenos que non están tendo ese profesorado que poda darlle esa axuda que necesita. Son nenos que diagnosticados, que teñen un diagnóstico, por lei teñen que ter esas horas de AL e non as están tendo. Eso tamén repercute no seu día a día, nos seus estudos, nos seus resultados académicos. Entón, bueno, pois queremos eso, reclamar o profesor de AL a tempo completo e tamén o tema de orientadora, que a temos compartida tamén con outro centro que está na mesma situación que nos, que o Ana María Dieguez. Ademais do profesorado, dende o centro reclaman tamén unha reforma integral das instalacións que presentan múltiples eficiencias. A cuberta que nos filtra auga, temos filtracións en unha aula de inglés que foi, fixemos todas as reparacións que nos pediron desde a Consellería por parte do Concello. O Concello fixo todas as modificacións que se podían facer, pero agora xa son problemas estruturais, sigue habendo auga. De feito, tivemos a aula pechada durante algún tempo porque non sabíamos incluso se podía haber algún perigo. Os muros están para ver, o cierre, bueno, a situación non hai máis que rodear o colexio para ver como está ese muro, non? Tuvemos unha caída do muro, de un pedazo do muro este inverno co temporal e necesitamos unha reforma. Consideran que o escaso mantemento e as numerosas eivas que presenta o inmoble construído hai máis de 40 anos non garanten a seguridade dos máis de 100 alumnos con que conta o colexio.
Bueno, e a volta da publicidade falamos do estadio de Pasarón. O Partido Socialista de Pontevedra reclámalle á Xunta e á Deputación que se poñan de acordo para renovar esas instalacións. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Partido Socialista de Pontevedra reclama á Xunta e á Deputación que se poñan de acordo para renovar o céspede e o sistema de drenaxe do estadio de Pasarón. O voceiro socialista asegurou que, a toda agora, as actuacións que se realizaron foron parches que non evitaron os continuos asolagamentos do terreo de xogo. Segundo os cálculos de Iván Puentes, o investimento roldaría o €500.000. A renovación integral do céspede do estadio de Pasarón é a reclamación que hoxe puxo sobre a mesa o Partido Socialista de Pontevedra. Nesta moción o que pedimos é que o Concello de Pontevedra se dirixa á Diputación Provincial de Pontevedra para asinar un convenio que permita que a Deputación Provincial financie a sustitución dese sistema de drenaxe, financie a construción e a renovación integral do terreo de xogo de Pasarón e enmende ao erro que no ano 2012 nos deixou a todos os pontevedreses e pontevedresas con ese estadio en malas condicións. Para evitar estes problemas, Puentes sinala que sería preciso refacer por completo o terreo de xogo, incluindo tamén o seu sistema de drenaxe. Apunta que a responsabilidade da Deputación, que deixou sen rematar por completo a reconstrución de Pasarón. A pesar dese desfase absolutamente extraordinario tanto na execución como nos cartos investidos no estadio de Pasarón, o certo que cando a Diputación do Partido Popular dá por finalizada a obra, o estadio estaba sen rematar. Villas que non teñen auga simplemente porque non están conectadas á traída, enchufes que non teñen electricidade porque carecen do cableado oportuno para estar conectados tamén á rede eléctrica, ou cuestións máis visibles como a megafonía, que é absolutamente inintelixible. Os socialistas cifran nuns €500.000 o custo da obra. Para levala adiante reclaman a Deputación e a Xunta de Galicia que arrimen o ombreiro. Esa obra tena que pagar quen fixo mal a obra inicialmente, que é a Deputación Provincial de Pontevedra. É certo que a Xunta de Galicia nin é a titular do Estadio Municipal de Pasarón, que é do Concello de Pontevedra, nin foi a responsable desa mala execución das obras no ano 2012, que foi a Deputación Provincial de Pontevedra. Pero é certo que a Xunta de Galicia está financiando actuacións similares noutras cidades de Galicia. Iván Puentes apuntou a diferentes eivas técnicas do campo como unha capa de grava e áridos demasiado fina, a obstrución da malla drenante ou que a superficie non conta coa inclinación precisa para favorecer que a auga corra cara aos laterais. O socialista tamén se referiu aos continuos asolagamentos que sofre a coñecida como Autovía de Marín, a PO11. Iván Puentes instou ao Ministerio de Transportes a axilizar ao máximo a solución ante as recorrentes inundacións. Apuntou que se trata da estrada que máis se inunda de toda España a causa da subida do nivel do mar. Padeceu 52 cortes entre principios do 2024 e o que vai deste 2026. Reclamarlle ao Ministerio de Transportes a que axilice aínda máis o traballo que xa está a facer para atopar, en primeiro lugar, unha solución provisional que evite esas inundacións e que evite, por tanto, os cortes de tráfico, e en segundo lugar que nos poñamos a traballar xa tamén para implantar a solución definitiva, que todo apunta a que podería pasar por ese recrecemento da autovía do que se leva falando desde hai tempo, unha solución que é complexa, entendemos que é posible, que hai que estudiar con detimento e que hai que, sobre todo, executar o máis axiña posible e, de paso, poder xa darlle solución a esa finalización do paseo marítimo entre Pontevedra e Marín, que nos permita conectar ambos extremos e dispoñer tamén desa infraestructura peonal e ciclista entre as dúas localidades, non? Desbloqueado o proxecto para a estación intermodal de Vilagarcía, a Xunta e o Concello mantiveron este luns á tarde unha reunión para reactivalo tras 5 anos paralizado. Foi un encontro entre o alcalde e a directora xeral de Mobilidade, unha xuntanza que fora solicitada polo Concello en novembro de 2024, sen que ata o de agora se recibira resposta. A Xunta asume a actuación avanzando que actualizará o proxecto que xa estaba previsto para a intermodal, incluindo tamén
tamén a reurbanización da contorna. Tamén se estudará o peche da actual estación de autobuses e os seus futuros usos. Logo deste encontro, o Goberno local de Vilagarcía agarda que pronto poidan ser revisados os cálculos feitos para un proxecto de hai 5 anos. Lembran que, a raíz dun primeiro acordo coa entón conselleira de Infraestructuras Etel Vázquez en 2021, un ano despois o Concello conseguira da DIF a concesión dos terreos necesarios para executar intermodal. Dende Vilagarcía lembran que este proxecto, ademais, ten un interese comarcal coa liña de tren máis utilizada de Galicia e que dá servizo a todo o Salnés, unha das principais zonas turísticas do país. E o Plan de Renovación de Infraestructuras Portuarias da Consellería do Mar inclúe melloras en varios peiraos da comarca do Barbanza. Concretamente, o ente autonómico procederá á renovación dos pantaláns nos portos de Ribeira, A Pobra, Outes e Muros, desmontando o pavimento de madeira das pasarelas en mal estado para sustituílo por outro de maior durabilidade e resistencia. O prazo de execución de todas estas actuacións, que contemplan tamén melloras nos portos de Vilanova e o Grove, será de 7 meses, cun investimento total en toda Galicia de máis de 600.000 euros. E o Concello de Rianxo segue a dar pasos de cara á renovación integral do seu alumeado público. O Goberno de Julián Bustelo ten previsto acollerse a unha nova subvención do Instituto para a Diversificación e Aforro da Enerxía, o IDAE, e renovar así parte das luminarias aínda pendentes. Neste caso, a zona de actuación será o centro urbano. O Executivo rianxeiro acudirá a unha nova subvención do Instituto para a Diversificación e Aforro Enerxético, o IDAE, para renovar unha parte das luminarias aínda pendentes, cara a tecnoloxía LED, e mellorar así a eficiencia enerxética. O proxecto suporá un investimento de algo máis de 500.000 euros e afectará a parte do casco urbano. Neste momento estamos coa redacción técnica do proxecto que se licitará dentro dunhas semanas para xa empezar os traballos de cambio de luminarias, non? Cambio de luminarias, mas tamén cambio de cadros de mando e tamén a instalación dun sistema de telexestión para que vayamos tamén mellorando na digitalización deste tipo de servicios, non? A previsión, a axuda que nos concederon supera os 500.000 euros e permitirános no ámbito das luminarias chegar tamén aproximadamente aos 500 puntos de luz aquí na vila, que é onde se concentra este proxecto, que é a zona onde máis luminarias quedan por cambiar de tecnoloxía antiga a unha tecnoloxía LED, que ademais de ser máis eficiente, tamén son moito máis eficaces dando o punto de vista lumínico. Melloraremos moito nese sentido, o cal ven sendo unha reclamación, diría que histórica por parte dos veciños aquí da vila, mellorar no que ten que ver con esa iluminación. O Concello tamén actuará noutra zona que presenta hoxe en día problemas de iluminación, como é a entrada á vila por Rinlo. E tamén permitirá cambiar outros puntos que tamén están sendo problemáticos nese sentido, non? Un caso é a entrada a Rianxo a través da Carballeira, a través de Rinlo, que polo sistema de iluminación que ten, causa problemas, causa molestias, sobre todo os días así de mal tempo. Ademais, tamén cambiaremos o sistema de iluminación nesa zona, non só para ser máis eficaces, senón, como dixo, tamén para mellorar desde o punto de vista lumínico e evitar problemas, non? Entón, vai ser un proxecto importante, o máis importante desde o punto de vista económico da legislatura, e, como dixo, está o proxecto neste momento en redacción para licitarse nas próximas semanas. Espero que antes de que remate o ano pode estar executado xa. Moito por ler é o nome da xornada de mediación lectora que este ano se estreará na programación do Salón do Libro Infantil e Xuvenil de Pontevedra. Impulsada pola Fundación Xistral, celebrarase o 7 de marzo e aspira a reunir a representantes de todos os elos da industria literaria. Ademais da presentación da plataforma Moito por ler, que aspira a converterse nunha rede social da literatura en Galicia e en galego, a xornada será un espazo de encontros entre libreiros, bibliotecas e influencers literarios. Rematará cunha regueifa a cargo do Rabelo e unha visita guiada ao 27º Salón Internacional do Libro Infantil e Xuvenil. Para participar nesta cita dirixida a público adulto é preciso inscribirse. Pode facerse no correo salondolibro@pontevedra.gal. O Salón é un microcosmos que xira fundamentalmente alrededor da literatura
infantil e juvenil, e por iso leva xa máis de 25 anos como Pontevedra, dando de ler a todas as crianzas. Precisamente por iso cumpre unha función de ser un espazo de mediación lectora, onde ademais podemos atoparnos con toda a industria editorial, con autoras, con autores, con editoras, con xornalistas, con todo o que forma a rede social do libro galego. Esa rede social do libro galego é a que quere atoparse en Moito por ler. As estadísticas, desgraciadamente, din que cantan que só un 8% dos libros que se venden en Galicia son en galegos e feitos en galego. Entonces empezamos, de aí ven o nome, Moito por ler, moito do 8%. A nosa intención é dar a presentar o noso portal e aportar un graniño máis de area en toda esta conglomerado no libro galego, que tan mal lo estamos a pasar. E Boiro abre o prazo de inscrición para o seu tradicional concurso de disfraces e carrozas que se vai celebrar o martes. En total, repartiránse 4.600 euros en premios entre as tres categorías, individual e parella, grupos e carrozas. O xurado valorará a estética e creatividade dos disfraces, maquillaxe e complementos, así como a posta en escena durante o desfile. As persoas interesadas en participar poden inscribirse Registro Xeral ou a través da sede electrónica do Concello. Tamén se tramitarán inscricións presenciais no Centro Social de Escarabote. As bases e toda a información sobre o concurso pode consultarse tamén na web municipal boiro.gal. Pois así rematamos, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado o programa de entrevistas Falemos. Graciñas como sempre por estaren aí.